Fiz viu que a situación era comprometida para Mauro e rapidamente chamou a atención de Dardo, que ben o coñecía. Dardo saltou polo medio do prado alegremente ao encontro de Fiz. Tanto movemento desconcertou a Antonio, que baixou a arma. Mauro desaparecera nese impás, como a un lóstrejo. Ánimas humanas e ánima can xuntáronse a falar. E logo alonsáronse falando polo camiño. Juanito aseguraba que ela vira aquel suceso cos seus propios ollos e contaba que Fiz salvara o corzo. A noticia de que Fiz salvara a Mauro correu por carreiros en forma de feces e pejadas olfativas. Chegou aos tobos e os pousadoiros de todo o vecindario. O Comité das Ánimas Sabias non emitiu comunicado algún e tratou de quitarlle importancia ao suceso. Antonio tamén é viciño. Súas ánimas pasadas viviron eiquí dende o tempo da auga. Foron depredadoras e domesticadoras como el. Antonio vive con Dardo e outras ánimas como jaliñas, gatos e algunhas vacas, todas elas domesticadas. Tamén domestica prados e montes do vecindario co seu ruído branco e coa herba que lle dan os prados alimenta as vacas. Nos montes fai grandes obras, corta e planta eucaliptos. Mais non en todos. No seu monte da Fontiña deixou medrar budios, plantou nogueiras e insertou castiñeiros bravos. Antonio é ánima intrépida. Está medio sordo, mais está áxil e domina os lugares coa vista. Anda moitas veces só polos montes e prados do vecindario. Ás veces só observa. Outras fai labores. E outras vai cazar. Antonio é ánima cazadora, como moitas das ánimas salvaxes. Faino dende pequeno. Ten cazado sabarís e corzos co seu obxeto de ruído branco, pero o que máis lle gusta cazar son as ánimas cérvidas. Ás veces son para comer, outras cambias por ruído branco. Dardo axúdalle a exigir os rastros, pois os humanos non saben ler os cheiros. Ánimas cérvidas son algo máis grandes que os corzos. Viven en grupos familiares ao redor da nai máis bella da manada. As de Castro pasean tranquilamente polos prados cando o ruído branco está lonxe. Dende moi noviñas son tuteladas nos paseos. A tía Antonia lévaos con moita prudencia polo vecindario. E así aprenden as sendas e os palabrares. A
As pequenas de Castro sempre contan que Antonia é moi estricta e vai moi de bajar polos rueiros. Mais Antonia xa criou moitos cativos nesa familia e fainos agardar a posta para que aprendan a tranquilidade. Ánimas cérvidas usan o seu olfato para oír con precisión a grandes distancias. E tamén usan as súas orellas que se moven cara a todos os lados para percibir microfrecuencias lonxanas. Estes son baretos ou cervos novos. A gran ánima vento é a única que pode despistalos, pois move elevasóns e cheiros ao seu antoso, dun lado a outro. Custodio é a ánima cérvida maior do vecindario. Éche moi tranquilo. Anda de bajar polo medio dos prados cando non hai ninguén. Gústalle cruzar campo a través, uliscando todo e papando brotes frescos. Tamén pode correr moi rápido, cruza os bosques e os prados a gran velocidade. Dende que faleceu seu pai, tócalle a él acompañar as ánimas que transitan cara a outras realidades e as que morreron e aínda non están habituadas a ese estado. Acompaña a Avelino nos seus bajares. Avelino foi un recoñecido astrólogo do Comité de Ánimas Sabias, que agora anda un pouco despistado. Di que a estrela polar móvese do seu sitio. Para as cérvidas de Castro, sentir a presenza de Antonio é como para unha rata de auga ver aparecer a Lorna ou o americano. É unha cuestión de supervivencia.